chegáis ao mirador del Cóndor e mirador de los Cóndores. 1 a 2 horas e o outro non o quixen ainda mirar. E non hai ni Dios. Solo me encontro con algunha xente que debe vir por aquí nestas casas medias caídas. E nada máis. Ai. Xa estou morrendo. Ainda non fixen nada. Cheguei hasta aquí e hai un camiño como dunha cuarta e precipicio para baixo, inclinado, e non sei que facer. Non sei que facer porque eu quero pasar, pero é que despois non dou baixao ni de coña. Mira, e mira que vento. Isto cada vez recórdame máis os camiños polos que andaban en El Señor de los Anillos. Vou a enseñar algo increíble. Chegas a Humahuaca, que non é o sitio máis céntrico do mundo. Agarras un bus, 3 horas e media por un camiño de terra a trompicós, a 10 por hora. Chegas a Irulla. Desde Irulla andas casi como 4 horas, subindo pola montaña, por este camiño, que se ve que terá como 2 cuartas. Vese. E chegas aí, a esa casa onde vive xente, porque estou vendo moverse personas. A ver, espera, vou acercar. Vese? Bueno, escoitanse cabras, e o que non me queda moi claro é de que viven e como consiguen agua aí. Topei este pequeno regato que baixa das montañas e como estou casi sin agua, eu vou aproveitar para encher a botella. Mira, non sei se se verá aí, está cheo de renacuajos. Aquí non saliu nada e o único que conseguí foi que me morderon deses cans. Tamén é verdad que me estaba metendo xa pola porta da casa directamente. Tampouco poden escapar correndo porque para escapar correndo tiras por aí abaixo. E claro, esta xente vive aquí, nesta costa, que non podes andar nin tranquilamente porque te resbalas e te matas. Bueno, vou me alejar, porque se me volven os 2 cans. A casa non me podo acercar máis, porque me volven a atacar os cans. Pero subín aquí pola ladeira e cheguei aquí, teño un corral e non hai nada máis. E a casa vou acercar. Teño unha vista que flipas. Bueno, gravo ahora que estou a unha distancia prudencial. Mira, guau. Nada, cando estaba arriba gravando, onde as pericas e li unha señora, saludei na berrei e escondeuse para dentro rápido. A verdade é que ao lonxe parecían 2 mulleres, entón eu que sei, están tan aisladas, ven a un home, a un barbas aí, elas solas, eu que sei, tampouco os quería asustar, entón dime a volta e marchei. Acaba de pasar un cóndor, flipo. A ver se podo gravar. Estaba bastante lonxe.
verdad que estuvo ben o día, despois de 7 horas de montañas. Por camiños de cabras ainda non. Que máis? Mordeu un can, pasei moito medo porque eu teño vértigo e había sitios chungos. Pensei que me mataban os cóndores, pero ao final, esa última media hora ou hora que estuve sentado vendo como voaban, a verdade é que só por eso mereceu a pena. Ai, por idiota. Bueno, pois nada, estas son as calles de Irulla. Isto é un tractor dos meu pai. Pasa por aquí. E aquí empezamos xa co primeiro río camiño, que agora cruzase moi ben, pero isto na época de chuvia non sei moi ben como pasará. Aí hai unha pequena catarata, bueno, non é tan pequena. Aí xa é pequena, pero depois é outro salto grande. A ver se despois desde o outro lado podo ver. E nada, tranquilamente me leven cerca de 3 horas. Para volver será máis rápido. Vou ver se merece a pena chegar alá e saber hoxe o día un pouco máis tranquilo que o de onte. Ai, levo tanto tempo. Sempre unha carretera asfaltada que me vai facer rarísimo. San Isidro, por aí, eu cruzando o río, non sei se se ve, atopei este camiño que sube por aí. E no mapa non me aparece que haya nada, nin pueblo, pero se hai camiño, algún sitio terá aquí. E como todo o mundo vai a San Isidro, pois vou intentar ir por aquí. Aunque despois vai a San Isidro tamén. Acabame de atopar aquela señora que vai por alá, cuns burros, e pregunteille a donde se iba por aquí. E díxeme que a San Juan. Non chegan coche, díxeme que era un camino non como este, non tan bueno como este. Xa me dirás tú que está o propio río. Que en 4 horas que estaba en San Juan. Pregunteille se chegaban turistas, díxeme que algunha vez chegara algún. E pregunteille se había para comer, eso non yo entendí. Non teño nada de comida, pero teño auga. E nada, xa teño aventura para hoxe. Chegar a San Juan. Pregunteille por... Xa son as 12, entre o tempo que perdín buscando camiño. Entonces non sei como irei de luz solar. Vin que entre San Juan e onde estou hai outro pueblo, o que se pode empatar tamén con San Isidro. En San Isidro xa hai coches, as malas, ou mínimo hai onde quedarse a dormir. Entonces, vendo como vai a de luz solar, pois tiro hasta San Juan, ou se non con chegar a ese pueblo, a verdade é que me conformo. Vou camiñando e vou pensando que me resulta increíble que existan sitios aos que o único acceso sea este. Aí non podo ver médico, pero que aí se che pasa algo, que faz? Tiras 4 horas por este camiño que a persona é só lombo. Supoño, morrerás ali. Oh, buah, un claro, por fin, un sitio onde non parezca que te vas a matar en cada paso que das. Claro, ainda queda subir aí acima desa montaña e andar para lá non sei cantos kilómetros. Pero bueno, xa vai collendo forma. Como non, o sitio máis aislado do mundo chega a basura, eso sempre. E mira que ben se ve desde aquí Irulla. Bueno, Irulla e todo o que rodea Irulla. Mira que colores. Sí que é verdad que o que costa merece a pena. Aquí xa é o carallo, porque aquí hai 2 camiños, por ese de abaixo que se ve por aí e este de arriba que se ve por aquí. Eu creo que é o de arriba. Vou tirar un rato a ver se se ve algo. Ahora mesmo estou por detrás das montañas, vou pola cima, pero por detrás das montañas que se vían antes. Wow, vou polo pico da montaña, xusto o punto máis alto que menos medo dá, porque fai así como unha planicie. Entonces, pois vaise tranquilo. O que pasa é que aquí o camiño non está tan marcado, ou ser así un sitio máis llano, eu que vou facendo marcas por o suelo. Por se tuvera que volver por aquí, pero que espero que non. Mira todo o que se ve. Por aquí non hai camiño, nin personas, nin pueblos, nada. Moito me temo
que as miñas esperanzas de conseguir auga ou a mellor comer, que eran pantipampa, conforme me vou acercando van disminuindo, porque creo que son esas 4 casas derruídas que se ven aí. E este é o camiño a San Juan. Mira. Isto sí que é a carretera de la muerte. Mira. Entonces, vou tirar un rato, pero non creo que chegue. Estou aquí, no medio da nada. Tú mira ese camiño. É que non ten 2/4 miñas de ancho e mira o precipicio para baixo. Paso. A verdade é que veño andando por aí. Eso que se ve para baixo é precipicio, non é efecto óptico. E veño tan tenso que me doen os músculos e vou no pasando mal. Ruta de volta a San Isidro. Parece que me estou metendo no inframundo. Veño vendo isto desde lá abaixo. Eu pensaba que eran plásticos, pero non. Son huesos. Mira. Para seguir para San Isidro vaise por aí. Pero que non hai casi camiño. É que non hai. Ou volver todo o día andando para atrás. Mira. Por aquí non volvo a pasar. Aunque teña que andar 20 kilómetros. Mira que vista. Non sei cal destes pueblos era San Isidro, pero tú mira. Mira, guau. Por fin cheguei ao río. É xa San Isidro, xa ese, pero vou beber, non aguanto. Que pase que vin desde arriba un ramal de todos os regatos que ven de arriba e non pasa por ningunha agrupación de casas, entón é menos probable pois, que este contaminada con nada. Este é o mirador de San Isidro, tampouco é tanta cousa, Eu realmente, se quixera ter unhas boas vistas de San Isidro, como as que enseñei antes, baixo ao río, subo un camiño, ese camiño polo que baixei eu, é que miro agora, por aí, por aí, por aí, por aí, por aí, por aí, por aí. E isto é San Isidro. E estou flipando co nivel de ecoloxismo que hai aquí. Mirad, que pon. Non se ve ben. Tirar dentro de todas las basuras del pozo y quemarlas al momento. Muy bien. Esta é a carretera e chegas a un punto e esta é a carretera. E en época seca. Imagínate en época de chuvia. Así que a nadie se lle ocurra vir no seu coche. 4x4 e ainda así, porque aí ao mellor pillas. A ver, se acercándome se ve 2/4 de profundidade, pillalas ben. E agora vou pensar por onde cruzo eu. Desde aquí vese moi ben como o río cruza o camiño. Bueno, o camiño cruza o río, como queiras ver. E claro, 4x4 pasa. Pero eu ata o momento tuve que cruzalo 6 veces. Claro, a veces non o cruzas aí, ves andando polo río abaixo ata topar un sitio onde cruzalo, que en parte é moi divertido. Buscar por onde cruzar e despois outras veces tens que facer, a ver se ve aí, como un puentecito. Por fin acabo de chegar ao hostel. Bueno, hostel, a casa, que son a casa dunhos señores maiorciños. Aproveito para enseñar a habitación. Aislado con chapa de sándwich, cama con colchón látex natura de lo Mónaco. Ves aí detrás da miña cabeza esos rapaces xogando ao fútbol. Claro, cada vez que tiran a pelota, veña a pelota pola costa abaixo. Eu non terán outro sitio mellor. Bueno, claro, isto é todo costa, se queren xogar ao fútbol non lle queda outro. Ai.
Gustouche? Pois subscríbete. E para máis información, pásate pola descripción do vídeo. E non te perdas o próximo capítulo que virá con sorpresa.